Los sindicatos mayoritarios confían en que la huelga general convocada para el día 29 tendrá una respuesta masiva por parte de los ciudadanos, que plantarán cara así al cambio de actitud del gobierno central con respecto a los intereses de los trabajadores y que se traduce en una reforma laboral que no apoyan y en la pérdida de derechos. Este xiro traducíose nun golpe mortal a moitas cousas. A inversión pública e o emprego deste país, nunha reducción dos salarios dos empregados públicos sin precedentes na democracia deste país, unha injusta conxelación das pensións, un golpe tamén ás persoas dependentes, e tamén lle dá unha luz verde a esas axencias de colocación privadas con ánimo de lucro, mentras os servizos públicos de emprego agonizan e cada vez se invirte menos en eles para que cada vez funcionen menos. Tanto desde comisiones como desde UGT se insiste en que la huelga no es más que una respuesta proporcionada. E os traballadores e traballadoras deste país queremos traballar, non queremos facer folgas, pero dende logo queremos traballar dunha maneira digna e con dereitos, e non queremos que nos recorten os dereitos que temos xa conqueridos desde fai tantísimo tempo e que costou tanto conseguir ata agora. E non nos vale tampouco o chamamento que nos fai o goberno, como dice, o patriotismo, a responsabilidade e o coraxe. Non vale que nos inculquen agora a cultura da resignación porque é que non hai outra salida. Hai outras salidas, hai moitas máis salidas. E tanto o UGT como Comisión Obreiras o vimos dicindo desde fai moito tempo. Ourense é unha provincia que está sendo despoboada, está envellecida, con un escaso tecido productivo, e onde nos está dando de cheo a conxelación das pensións, os recortes dos salarios aos funcionarios, que aquí, se algo temos, son funcionarios, e tamén a fuxida de moitos traballadores de fora por a falta de oportunidades laborales de fora da provincia, e unha das salidas é o emprego público, e é aí onde tamén nos está dando de cheo, non?